Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. Capítulo 21. Terminamos a serie de palabras acabadas en LA, LE e LO. Que pasa cando hai outra consoante antes? Consoante antes. Pois que a vogal anterior adoita ser aberta. Feble, indeleble, moble, inmoble, pero tamén merlo, manopla, penla ou fontenla. Pero hai unha excepción, que é exemplo. Exemplo. Pois eu digo exemplo. A pronuncia habitual é con E aberto e E pechado por influencia da nasal, exemplo, aínda que en determinadas zonas chegan a pronunciar esta palabra con dous Es abertos. Claro, é que eu digo exemplo. Exemplo. O máis común, xa che digo, é empregar exemplo. O máis común, xa che digo, é empregar exemplo por causa dese M que pecha a sílaba. De feito, é templo e non templo. Dígocho eu.